Estimadísimos, hoxe vamos a falar da importancia do exercicio físico para conseguir perder peso. Moitos piensan que, claro, o exercicio físico aumenta a queima das calorías, o exercicio físico aumenta o metabolismo basal. É verdade iso, e é verdade moitas máis cosas que o exercicio físico tamén vai ayudar ao sistema hormonal, sistema inmunológico e até desenvolver neuronios en cualquier altura da vida. Mas a verdadeira importancia do exercicio físico para perder peso non é esa. É que para facer exercicio físico regular hai que ter disciplina. E cando nós comezamos con la disciplina, ese é o camino para nós conseguir objetivos, sella a nivel de peso, sella a nivel de traballo, sella a cualquier nivel de la vida personal, familiar ou laboral. Por eso, faça exercicio físico, inicie a treinar a súa disciplina, que, como decía un profesor mío há moito tempo, disciplina é facer o que temos que facer independientemente de nos apetecer ou de non nos apetecer. Así é que trénese, estimúlese e vai a ver que se vai a sentir máis magro, máis saudable e máis feliz. Teña un fantástico fin de semana.